O goberno de Noia, mellora a zona de la Barta para convertela en vía alternativa a Barquiña. A construcción dunha rotonda e a renovación da Barquiña obriga a ter unha estrada pola que pase o tráfico. O Concello de Noia está a efectuar pavimentacións en diferentes rúas do barrio de la Barta. Entre elas, o goberno local está a investir preto de 150.000 euros para mellorar diferentes aspectos das vías. Supón pois a renovación de distintas rúas no seu firme e na mellora do mesmo. Neste momento estáse procedendo tamén ao levantado dos pozos de rexistro e aos distintos rexistros que hai distribuídos ao longo da rúa. Vaise a reorganizar os sentidos de circulación dentro desa travesía e reorganizar o estacionamento, tamén tendo en conta que van a iniciarse as obras de pavimentación e mellora do vial que vai dende a Alameda ata o cruce da Barquiña e para a construción da nova glorieta na zona do Eroski e demais. Entón, para que, digamos, a través de la Barta se poda utilizar como vía alternativa, se van a establecer dous sentidos de circulación ao longo de toda esa rúa. Regulando tamén o tráfico con pasos elevados e limitando a velocidade a 30 km por hora. Esta vía será o itinerario alternativo mentres dura a execución das obras da Barquiña, que se desenvolverán como mínimo durante 9 meses. E vai a permitir que, sin causar grandes molestias no tráfico, pois dendo o cruce de Barro se poda xa transitar a través de Hermanos Labarta ata chegar prácticamente á rúa Pedra Sartaña, a propia estación de autobuses, e despois deixando xa un carácter definitivo. E vanse levar a cabo tamén un estudio para tratar de valorar o incremento do número de prazas de estacionamento nesas zonas contiguas, para que os veciños desa zona non se vexan privados de prazas de estacionamento, senón que se faga unha reorganización e redistribución das mesmas. Estas actuacións únense a outras que xa se realizaron ou están en proceso no Concello de Noia, como a climatización da piscina municipal ou a mellora e ampliación do pabellón Agustín Mourís.